Eles foron os premiados na segunda edición dos premios María Luz Morales. O Pazo de San Marcos acolleu a entrega destes recoñecementos cos que a Academia Galega Audiovisual premia a investigación científica neste sector. Era importante contar a nosa historia e que a xente visa a nosa historia. Entón, para nós é importantísimo estes premios de investigación, que son premios de ensayo, videoensayo, sobre audiovisual galego e audiovisual internacional. Para nós é importantísimo, repito, que contar a nosa historia e que a xente poda chegar a elas. Uns galardóns que son exemplo de colaboración entre institucións e que un ano máis amosaron a calidade do audiovisual galego, un sector que conta co apoio da Deputación de Lugo. A provincia de Lugo, tanto a provincia como a cidade de Lugo, pois poden ser un excelente plató de cine, non? De feito, nestes momentos, a Mariñalocense acolle a rodaxe de Arima, da directora vasca Jajone Camborda. Teño que dicir, ademais, que o goberno desta Deputación colabora con esta película nunha longa trayectoria de apoio ao audiovisual. A Fundación TIC da Deputación de Lugo proxectou un audiovisual sobre María Luz Morales producido e elaborado por alumnos e bolseiros da Escola de Imaxe Son con apoio de profesionais. A montaxe, que inclúe fotografías e vídeos, repasa a vida profesional da protagonista, que foi a primeira muller encargada de dirixir un xornal diario en España. Quero agradecer tamén o traballo de todos estes artistas e tamén o dos rapaces da Fundación TIC polo vídeo que nos acaban de mostrar sobre a trayectoria de Mariluz Morales. Sempre é un placer ver o traballo destes rapaces da Fundación TIC, que tantas alegrías nos dan e que son unha semente que logo achega ao futuro do audiovisual galego. Os premiados agradeceron o recoñecemento e sinalaron que é unha oportunidade. Todos os premios son ben recibidos, pero este pues, anima moito a seguir traballando, é un incentivo para seguir traballando en galego, seguir traballando videoensayo, que son dúas cousas que non se ven moito. Un ano no que os traballos sobre as mulleres e a historia tiveron un papel moi importante. O meu videoensayo é sobre o nu femenino. Intentei analizar un pouquiño a evolución das orixes do cinema ata os nosos días, de como foi variando a representación do espido da muller, relacionando un pouquiño coa situación social de cada momento. O meu ensayo fala de unha sentencia judicial moi curiosa que se dou en Carballo no ano 70, e é un caso moi peculiar onde se leva a xuicio unha película, unha película que de alguna forma se reía da pomposidade e da oratoria do réxime franquista. A calidade dos proxectos presentados obrigou o xurado a entregar tres accésits a investigadores nados despois dos 90 e premiar así o seu traballo. A calidade era moi superior, era moi boa, incluso superior do ano pasado, que se dixeron que era moi, moi boa. Entón, de feito, damos tres accésits de tanta calidade, da calidade que había, de calidade tan grande e a variedade de traballos. A xornalista e escritora María Luz Morales dá nome a estes premios que valoran ter unha voz propia e unha actitude crítica que permita a independencia profesional. Todos os traballos premiados están disponibles ao público na páxina web da Academia Galega do Audiovisual.